Ola, que tal? Treivos que dicir que volveron mandar os duendes na chisma esta e por iso non entrín a tempo. Entrín un pouco a destempo. A ver, por onde me anda a xente de aquí? Ou fostedes todas á playa? Vos avisádeme que se fostedes á playa marchamos, que ainda estou a tempo. Vou coller meu té. A ver. Marcho, entro no directo, deixo vos quedar solas, volvo a marchar, sí. Que tal, ojo, que me anda por aí? A ver, eu xa sei que hai aí unha persona, non, hai máis, agora me empezan a entrar. Moi boa tarde, moi benvidas. A reconcho, dixía unha persona, son des 26, polo menos, alo menos 26. Empezan a aparecer os chats aínda ahora mismo, os vosos mensajes, así que, hola, que tal? Espera, deixame amarrar os pelos que dentro un pouco se me dá o calor. Vamos a morir de calor. Quen vai a morrer de calor? A ver, hello, Teriyaki, Manolo, que tal? Boas tardes, Nusca, moi boa tarde. Gracia, moi boa tarde. Gracia, que sempre me anda por aquí tamén. Hola, boas tardes. Ofelia, Pichicalo, que tal, Pichicalo? Meli, saludos desde a Coruña City, desde la Coruneno. Beatriz, que tal? Moi boa tarde. Olivia, que vai a morrer de calor. E onde vas a morrer de calor, Olivia? Por donde estás para morrer de calor? Aquí non fai tanto calor. Hola, Belén, que tal? Pensei que o directo era ás 8. Engañime. Ai, Dios mío! É verdad. Mima foiseme a pinza totalmente, Jesús, claro, é que mima meteuseme na cabeza. Tenes que disculpar, hola, desde Madre mía, pensei que o directo era ás 8. Claro que era ás 8. Si quedamos en que iba a ser ás 8. Pero, desde logo, que paciencia tendes que ter comigo, que mérito tendes estar aquí, porque depois vai-me aberrar a xente que vai a entrar ás 8 e vai a dicir, non era ás 8 logo directo, e ao mellor preparando cousas para poder estar ás 8 comigo aquí en directo. Ai, como o sinto. Pensei que ai, Dios mío, boa, se lo cambiou o directo. Pero que facedes aquí logo? Porque eu se non entrara ninguén, ao mellor dábame conta. Bueno, pois que sepades que vin correndo, fun á playa, vin correndo da playa, para acabar de arrombar unha pouca leña que tiña sin arrombar aí no Alboio, que esta semana estuven cortando leña, e correndo para facer o directo ás 7 da tarde. Non teño vergonza. Bueno, pois nada, que me engañín, pero ahora xa que estamos aquí, Fátima, se sei que son as 7, non me berres, porque se me foi a olla, foiseme a pinza. Non ves que o calor afecta ao cerebro? Ao menos en Ourense, claro, se Olivia está en Ourense debe de estar a máis de 35 grados. Aquí non, Olivia, aquí todo máis estamos non che sei dicir, pero a máis de 20 tampouco non creo, que non sei onde teño aquel para che mirar. Bueno, que che mire por aí alguén. Ai, que se me foi, pois marcha e volva ás 8, diste? Marcharei e volverei ás 8, vos que decides? A min avísame o teléfono cando estás en directo. Pois sí que era ás 8, non importa, saltou a notificación. A ver, mima, eu non sabedes canto vos agradezo que sin vos avisar facer isto, porque non me din conta, ás 7 da tarde, que esteades igualmente aquí 60 e pico de personas. Ai, Dios mío, o que ten vergonza nin come nin almorza, tamén ten razón. Bueno, a min como me aviso o teléfono, a min tamén me aviso o teléfono. Non, por favor, non que quedemos, non.
que quedemos aquí, non? Quero dicir, ou ímonos hasta as 8. A ver, avisade, porque eu teño máis que facer, deixamos quedar e volvemos ás 8. Si as 10 siguientes respuestas son marchamos e volvemos ás 8, marchamos e volvemos ás 8. E si son todas de que va, agora xa que estamos, quedamos, pois quedamos. Veña, si quedas máis tranqui, volve ás 8. Pichi, Pinchi non se molla, válelle todo. Ya que estás, te quedas. Unha, ya que tal, ás 8, vaite. Que sigas, outra. Yo ya le di al me gusta, xa, total, quedamos. 3, marchamos, 2. Como ti besas, iso non é mollarse, é perla. Marchamos e volvemos. 3, empatado, agora queda 4, marchamos, 4, esperamos ás 8, 5. Como che veña a ti millor, porque non hai problema. Belén non se molla. Elige ti. Fátima tampouco se molla. Quédate 5 empatados, vamos a polos outros 5. Xa que estamos, quedamos. Ai non, yo ya largué todo para estar un rato, quedamos. Pois marcha e volves, quedamos. Os 10 primeiros foron de quedar. Así que vayan por diante as miñas disculpas, porque non era algo que fixen a adrede. De feito, estuve hasta un pouco apurada, o sea, facendo as miñas cousas para poder estar aquí con vos. Así que pido vos disculpas, e xa que estades, quedamos. E depois, cando empecen a entrar as das 8 da tarde, as persoas que entran ás 8, terei que pedir disculpas tamén. Bueno, pois nada. Bueno, que tal, ojo? Como vai esa vida, como van esas hortas, como van eses problemas cas hortas, xa tendes hongos, xa tendes tomatiños, eu sempre sin a comer algún tomatiño. O que non me van moi ben este ano son os pimentos. Vou a contar unha cousa. Non sei se está aquí, neste chat, a persona que me mandou un mensaje, o que pasa que recibo moitísimos mensajes, leos, pareceme interesante, e digo, eu desto teño que facer un vídeo, e acórdame o vídeo de que o teño que facer, pero non me acorda a persona que me escribeu. Non sei se me escribeu por Instagram, por TikTok, por Facebook, por Messenger, por YouTube, non sei. Entonces, esa persona preguntoume, Nusca, o ano pasado trasplantastes uns pimentos que tiñas nun bancal porque me estorbaban, en vez de arrancalos e tirar con eles porque xa se acabara a temporada, collín e trasplantinos. E dixo, que tal lle van? Podías nos enseñar? Digo, joder, pois hasta eu os teño que enseñar. A verdade é que, mira, cando xa estaban bonitos, miña nai tuvo a brillante idea de arrancalos para plantar nese tallo millo. Pois non sei, dou a vida que cheguín por ali e encontrinhos arrancados. E dixo, mama, como me arrancas os pimentos? Temos cada guerra, ás veces que flipades, Vos pensades que sempre nos levamos ben, pero ás veces berramos tamén, E dixo, mama, como me arrancas os pimentos? E día, ala, muller, pimentos plantas outros para a primavera, e a mí me falta o cacho para plantar o millo. E eu, ai, me cago, tan bonitos como estaban, que empezaban a jomar e todo. E eu volvínos a transplantar. Teñen os pimentos comigo, teñen máis paciencia da que tendes vos por estar aquí agora, que tendes moito mérito. Bueno, pois resulta que os trasplantín e morreron, creo que 3 ou 4. E só me sobreviviron 3. Pero os 3 que teño, esta semana fago-vos un vídeo enseñándovolos, porque están bonitos, grandes, fermosos, van a empezar a botar as floriñas e teñen un verde espectacular e están genial. O sea, polo menos para vos demostrar que os pimentos que quedan dun ano para outro, o sea, se os deixades o inverno, son plantas perennes que están como predispostas genéticamente para sobrevivir varios anos, dependendo da clase de pimento, pois poderá vivir como 7 anos ou 8 anos ou 2 ou os que lle veñan ben. Que pasa? Que, por exemplo, como dixía aquí a amiga Fátima, creo que era Fátima, que morría de calor porque estaba en Ourense, era Fátima, xa non recordo, Olivia está en Ourense e están a 40 grados de temperatura, entonces, no inverno, iso quer dicir que poden estar a menos 10, e vai a facer neve, e hielo durante moito tempo, e iso é bo para a terra, o sea que
en un sitio determinado no inverno aba neve, iso é moi bo, porque a neve sana a terra, cura, o sea, axúdalle a quitar plagas de encima, faille como un reseteo á terra para despois na primavera volver a rebrotar con moitísima máis forza, porque fan as plantas un letargo máis largo, máis intenso, porque é con temperaturas baixo cero, e moitos bichos e plagas e hongos que temos na horta non sobreviven a tanto frío e dun ano para outro xa morren. Entón, os que temos un clima que no inverno ni fu ni fa, que tampouco non fai tanto frío, temos as nosas ventajas e temos as nosas desventajas. A desventaja é que nun clima como o meu, cercano ao mar, é que no inverno non fai unhas temperaturas tan frías como para que morran as cousas, tampouco morren as plantas. Eu podo deixar pimentos dun ano para outro e a planta non me vai a morrer. Pero claro, si quedan hongos, que van a quedar, si quedan calquera tipo de plaga, de bicho, que pon ovos, eses ovos despois eclosionan e fan pupas, o sea, fan como se fora un prejusano, eses prejusanos, o sea, esas pupas van a quedar invernando. E aquí pasa un inverno genial. Donde está Olivia, morren a maioría deles. Pero aquí na miña terra quedan. Entón, po ano, se tiñamos unha plaga, pois témola outra vez. Ou témola peor. Cambiaches a hora, non, Celi? Vou ter que pedir disculpas cada 2 por 3 porque me enjañín. O sea, anduven a correr para chegar aquí ás 7 para estar aquí con vos. E a mí meteuseme na cabeza que era ás 7, eu vin que eran ás 7, eu empecín e listo. E como aquí estaba a xente toda comigo, pois seguimos. Non cambiín a hora, sinto. Buenas tardes desde la Puebla del Caramiñal, A Coruña. Hola, Carlos Sobrido, que tal? Eu teño tomates, pero aí non están verdes. Bueno, a ver, eu tamén aínda teño verdes, pero tamén xa teño algún maduro. Teño tomates, ainda están verdes, cambiaches a hora. Que cuidados necesitan as berenjenas? Teño 3 plantas. A min as berenjenas este ano, non sendo un par delas, pásame o mismo que cos pimentos, quedaronme como enanas. Non tuvemos unha primavera boa, a verdad, eu penso que van a ir ben agora daqui pa diante, pero claro, dadevos conta que onte foi o día máis largo do ano, e a noite máis corta. E a partir de onte, o sea, os días empezan a menguar, empezan a ser un pouquiño máis pequenos cada día. Os días, a partir do día 21, que é cando é o solsticio de verán, empezan a ir para atrás un saltiño dunha pulga. E cada día van a ser os días xa máis cortos. Entón, as berenjenas, o mismo que os pimentos e o mismo que os tomates, que son dun tipo de plantas que son solanáceas e necesitan, sobre todo, sol, moito sol, calor, que non lle falte a agua de riego, iso a ningunha planta do verán. Pero, sobre todo, as solanáceas, que son plantas que necesitan soportar temperaturas moi altas e calores, non poden carecer de agua, o sea, temos que procurar que as nosas berenjenas, tomates, pimentos, patatas, estean sempre a pleno sol. Unha cousa, se vedes que as berenjenas, os tomates e os pimentos, como son plantas que dan moitísimo fruto, están continuamente dando fruto durante toda a súa vida, se vedes que necesitan un extra, a mellor maneira de aplicarlle ahora mesmo un fertilizante sería de forma líquida, porque sólida, dependendo do que lle botedes, xa non lle dá tempo aos microorganismos a descompoñela. Vos pensade que calquera tipo de abono, bueno, a non ser os industriales eses que veñen xa preparados para ser asumibles polas plantas, pero se lle botades, por exemplo, compost do que tendes vos ou así, non está asumible polas plantas, non está como preparado. É un complemento moi bo para a terra, pero o que fai é manter a terra activa, viva en canto a microorganismos, pero realmente os nutrientes que teñen o que ten o compost non están como para que as plantas podan xa digerilos. Téñenos que digerir primeiro os microorganismos.
Entonces, mellor é botarlle algo que xa estea asumible. En este caso sería o compost, o sea, o humus, perdón, humus de lombriz, ou se son plantas que queredes que boten follas, pois tería que ser con un purín que sea rico en nitrógeno, como pode ser, por exemplo, a herba que cortamos, calquera tipo de herba fermentada en un capacho con agua, a 1 kilo de herba, 10 litros de agua, sería bo para botarlle, para aplicarlle nitrógeno. Mima, mirade que chus está saludándome desde a playa, en Conil de la Frontera. Joe, pois mira que eu na playa odio mirar o teléfono porque non vexo ben na playa, entonces non... A ver, hai por aquí unha lesma, non me dixéstedes, boas, non podo... Libra, buenas tardes, saludos desde Argentina. 5 grados, claro, porque estades no otoño, entrando casi no inverno xa, non? Pois non vexo non vexo ese comentario. Cateta, dice un... Igual é, Isabel, non lle fagas caso. Seguro que ele é moi listo. Cando sabe chamar a unha persona cateta é porque ten un extenso lenguaje e un extenso vocabulario. Entón, vámola deixar estar. Os tomates, moitos fungos, xa. Non fago máis que sacarlle follas e botarlle leite con bicarbonato potásico, pero cada canto tempo, boto yo na terra tamén. Elena, mira, o leite con bicarbonato potásico é un excelente fungicida, pero non pode ser o único que lle botes, porque pode saturar a planta de ciertos compostos. Cando usamos produtos, digamos, caseros para tratar os hongos, e a verdad que non está sendo unha primavera, non foi nada boa, porque houve moitísima humedad. Choveu demasiado, as temperaturas non foron altas na máis que un día, creo. O que hai que facer é combinar con outros tratamientos, digamos, non? Para poder ir mesturando, non? Para non saturar a planta de nada. O sea, cando é máis pequeniña podes botar incluso algún tipo de cobre, mellor que sea caldo bordelés, porque xa ten cal tamén. Despois ir contrampeando, pois non sei se tuveras cola de cabalo, ou purín de ortiga, ou de consuelda, ou de bardana, ou algo que non che implique botarlle continuamente cada 3 días se está chovendo leite con bicarbonato, sabes? Para que non sea sempre o mismo. Cateta, a ver, onde está este? Chegai tarde... Rubiales. Non fales galego. Non fales galego, Cateta, fala castellano, que os castellanos, os que falan castellano son os que non son catetos, son os universitarios. Os únicos médicos que hai no mundo son os que falan o castellano, Rubiales. Ala, vámola mandar un pouquiño a paseo. Non son capaz. Eu creo que se marchou tamén, e só entrou a botar a cajada, que tiña gana de cajar, e xa marchou. Así que vamos a seguir ao noso. Pola miña zona, a noite de San Juan, os árboles que nunca deron fruto, dábaselle unha tunda co rabo dunha escoba. O ano seguinte, fruto. Moi ben. Iso, claro, pero tiñas que ser media meiga, non? Quero dicir, co rabo da escoba dunha meiga. Tiña que ser dunha sexta ou así. Xa. Ciérrale la puerta, xa está, xa mandino a paseo, mandino para estudiar, porque está sacando unha oposición, porque el fala castellano, entón estaba sacando unha oposición. Dios, Antonio, que mande de corazoncitos, Dios mío, me manda este Antonio. Moitas gracias por contestarme. Contestinche ahora, Elena? Bueno, pois non sei. Este tamén fuera. Ala, a paseo. Se utilizo cobre cando teño que esperar para comer o produto. Rita, vai a depender. Mirade, sempre que falamos de cobre, vamos a quitar este...
toutiso tamén. Sempre que utilicedes cobre, que o cobre non deixa de ser un produto que existe na naturaleza, non é algo que fajan nun laboratorio. O que pasa que é un metal pesado, é un metal que é un metal pesado que cando o botades quedase na terra. Se abusades del, ides a ir intoxicando a terra. E iso implica intoxicar tamén aos microorganismos e a todos os organismos que viven na vosa terra. Non é unha cousa que se evapore. Entonces, aquí a amiga Rita pregunta si utiliza cobre, canto tempo ten que esperar para comer o produto. E unha vez que o produto, o sea, que o tomate ten xa os tomates e empezan a madurar, prefiero non botarlle cobre. Ningún, porque pode interferir, se non temos coidado, na polinización das flores e nos insectos, en algúns insectos, sobre todo se mollamos a planta, mollamos as flores, podemos incluso intoxicalos, se se alimentan de polen ou de néctar. Entón, a pregunta que di, que estou lendo tantas cousas que se me vai a olla, canto ten que esperar para comer o produto? Mira, o cobre puro non se usa, o sea, o que é o sulfato de cobre utilízase para mezclar con cal agrícola e facer caldo bordolés, que tamén só hai a vender preparado. Xa ten a mezcla perfecta, xa non tens que estar a preocuparte de comprar o sulfato de cobre e máis o cal. Xa ben preparado. E o caldo bordolés, que é unha mezcla de cal con cobre, está autorizado pola agricultura ecológica, pero, ollo, de todas as maneiras, por moi aceptado que estea na agricultura ecológica, non se pode utilizar máis de 4 veces en toda a temporada. Non podemos estar a botarlo cada semana, porque é moito. Intoxicades a planta, intoxicades o fruto, e ao final tamén o ides a comer vós. Pero vai a depender despois os outros tipos de cobre, a súa composición en cobre metálico, que hai o hidrocloruro, e a ver se me sale ben, hidrocloruro de cobre, oxicloruro de cobre ou caldo bordolés, ou o sulfato de cobre, que xa te digo que non se usa así porque queimas fitotóxico para as plantas. Entón, tes que ler sempre a etiqueta, porque cada non sei como se di, empresa que envasa o cobre, pois ten unha composición, ten unha cantidad de cobre metálico e ti tes que seguir as instruccións de etiqueta. Eu non me sei de memoria os produtos todos que existen, porque hai miles. Entón, sempre hai que ler a etiqueta. Eu xa sei que a etiqueta dos cobres e do azufre son, o sea, parece que están feitas para os Rubiales, que era tan listo, que era tan inteligente, que tiña un título moi importante, porque non hai Dios que as entenda, porque che falan de modo de empleo, aparte de que está en letra, que eu teño que poñer 7 pares de gafas así á fila, e a letra é super pequena e ponche algo así como 10.000 litros de hectárea por hectárea, de 40 litros por área a tratar de... E ao final non te enteras de nada, aínda que o leas 500 veces. Pero neste caso o que tens que facer é preguntarlle sempre na túa tienda agraria canto tens que botar por litro. Ti pregunta por litro, porque o que nos venden ven para facelo en garrafas de 18 litros, 15 litros, de 200 litros, para usar de maneira, sabes, na casa, nunha horta casera, a ti chegache con saber canto tens que botar por litro. E xa ti facerás os litros que necesites, 1 litro, medio litro ou 2 litros. Non tens que facer 18 litros, nin poñerte ti a facer unha regla de 3. Se é para unha garrafa de 18, eu só teño 10 tomates, a min chégame medio litro feito, canto lle teño que botar? Pregúntalle na túa tienda e que cho diga e apúntalo por fora. E máis, canto tempo tens que esperar
para comer os frutos. De todas as formas, direivos que o cobre non penetra, o sea, non penetra no interior da planta. Quédase como se fora na piel, como protegendo as follas. E cando chove deslízase para o chan, por iso se acumula no chan e por iso é tan peligroso botarllo máis de 4 veces na temporada, separando alo menos uns 20 días unha toma de outra toma, digamos. Entón, pois, eso. Hola desde Portugal, Portugal rural na práctica. Hola desde Portugal, obrigada Portugal rural. Moi boa tarde e benvido ao meu canal desde Galicia. Boas tardes, estuve a semana pasada en Portugal a todo isto. Non, fai 2 semanas. Que me gusta moito Portugal. Desde Granada, María Luz. Encantada, que gusto oírte sempre hablar del campo. ¡Ah, qué guai! Gracias por este directo, saludo a todos. Saludo tamén para ti, María Luz, o sea, desde Granada. Aí en Granada ten que facer tamén moito calor. E, por certo, estuve en Granada o ano pasado. Ou fai 2 anos. Xa non sei, creo que foi o ano pasado. Fun a Alhambra. Me encantou, o sea, hasta me emocionou de bonita que era, por dentro, por fora, de día e de noite, o sea, encantoume Granada. Hola, boa tarde, Guillermo, hola, que tal, saludiños, boas tardes, de milagro entra ahora e xa lle dou ok. María José, porque me equivoquín de hora, o sea, enjañínme, anduven a correr a trompicóns para chegar aquí ás 7, que a miña cabeza non dou pa máis, pensando que xa era hora do directo. E despois, pois xa me querín. Buenas tardes a todos desde Aledo, en Murcia. Buah, ali tamén ten que facer calor, non? Cocina en Vena. Mira que chulo. Seguro que tes un canal en YouTube, non? Cocina en Vena. Bueno, un mini pueblo moi bonito, bonico, de Murcia. Soy Mercé y es la primera vez que pillo el directo, aunque ya vi casi todos tus vídeos y voy a por el me gusta. Vale, genial. ¡Ah, qué guai! Pois, querida Mercé, encantada de terche aquí no meu canal, na miña cosiña, benvida. Despois hei de ir a mirar eu a ver que cocinas. Se tes un canal de cocina, supoño que cocinarás cousas ricas dai da túa terra, non? De Murcia. Por certo, estuve en Murcia tamén e comín moi rico, porque as que me conocedes a sabedes que a min me gustan as verduras casi crudas ou verduras. E ali púseme as botas comendo riquísimas verduras. Guillermo desde Alicante, moi boa tarde, Guillermo, gracias, Portugal rural. Viver nunha aldea. Ei! Eso teño que mirar eu tamén. Teño que tomar nota eu destes dous. Teño que ir a mirar o de cocina en Vena e viver nunha aldea. Vivir nunha aldea en Portugal. Ah, que guai, teño que ir a mirar eu, porque a min as aldeas de Portugal tamén, bueno, gústame todas as aldeas, a verdad, pero quero ir mirar. Si podes, Nusca, fala das flores das tomateiras, porque se poden secar. Vale, pois veña. Vamos a axudarlle un pouquiño aquí de Miranda do Douro. Vamos a axudar un pouquiño a Ramota, porque me parece interesante tamén. Nusca, tens que facer un vídeo sobre as frambuesas. Non consigo que me saian adiante, que me morren sempre. Lévame polo camiño da amargura. Mi má, Ledicia, pero que si as frambuesas danse elas solas. O sea, teño que investigar eu porque che morren, porque é así que nacen elas solas, Buenas tardes desde Asturias. Hola, Mini de la Puente. Desde Cádiz, Miguel. Boa tarde, buenas tardes, Miguel Chaplín. Cocina en Vena, sí.
Esto es casi el infierno del calor que hace ya. ¡Casi 40! ¡Madre mía! Y sí, tengo un canal, pero abandonado. Ahora no tengo tiempo. No importa, cocina en vena. Si tienes algunas recetas, a mí, válenme. Y yo quejándome los 35 grados. Ledicia, calladita, que están en Cádiz e en Málaga asándose. Nusca, te admiro moito, fálote desde o Brasil. Rosalía Rodríguez. Pois Rosalía, mándoche un bico moi grande desde Galicia, España. Desde aquí, desde a miña cociña. Moitas gracias por estar aquí comigo. A mí me tienen manía. Adoro ver o seu canal, Vivir nunha aldea. Teño que mirar o teu canal, Vivir nunha aldea. De feito, vou mirar aquí, solo por curiosidade. Queredes saber? Vamos a mirar, Prepárate, Vivir nunha aldea. Como non me guste o canal, a ver, Como é? Viver nunha onde vai? Aldeia. Aquí está ela. Joder, 365 vídeos, Cuidado, teño que mirar eu despois. Que guai. Hola, soy de Cádiz, pero me gustaría poder vivir en una aldea. Si hay alguna chica que quiera venir conmigo. Chaplin, no te pases que te corto las alas, Son nova plantando aquí no canal. Soy gallega. Rosalía, eres gallega, pero estás en Brasil, me dixeches. En Buenos Aires. Xa non me acordo. Pero eres gallega. Pois moitas. Claro, con ese nombre, Rosalía, de onde va a ser sin non? Emigrada ao mellor alá. Pois a min tamén me morren os frambuesos. Son desasesinas de frambuesos, Dios mío. Bueno, vamos alá co que preguntaba de por que se lle secan as flores dos tomates. Mirade, a flor do tomate, o tomate parece así, visto así, parece que é unha planta que se vai a dar ela sola, sin coidados, que non necesita nada neste mundo para ser feliz e para ter un montón de tomates. É nada máis lexos da realidade. O sea, é unha planta que eu non sei como dá tanto, porque é unha sobreviviente. Mira, as flores do tomate poden secar por moitos motivos, pero un deles, e moitas veces aí temos culpa nós, é que non ten polinización. Sabedes que os tomates, uns máis que outros, pero os tomates botan as súas flores como en racimos, non? Botan así e poden botar 1, 2, 3, 4, 5. Este é máis ou menos a estrategia das flores dos tomates. Hai nos que teñen máis, eses pequenos cherry que son como unha espiga teñen un montón, pero a estrategia é botar como as flores en racimos. A flor, vamos a falar un pouquichiño de nada sobre a polinización. Vamos a facer un dibujo. Teño aquí. O sea, mira. A flor do tomate, e vou a facer unha cousa exagerada, pero para que vos deades conta, vale? Mira. A ver se son capaz de enseñarvos algo sobre a polinización das flores do tomate, que son diferentes a outros tipos de polinización que son como máis simples, máis fáciles. Por exemplo, non? Unha margarita. Nós temos unha margarita e a margarita ten aquí o seu polen, non? Os insectos, todos, veñen, pousanse aquí, enchen as súas patiñas de polen, van a outra flor, van a outro tipo de flores, van a moitos sitios. E levan polen de un sitio para outro, o sea, que lle é moi fácil polinizar as flores. As flores tipo margarita necesitan tamén ser polinizadas,
porque, senón, isto que teñen aquí, todo isto que teñen aquí no medio, ten que ser polinizado para que a margarita isto se convirta en sementes, en semillas, que para o ano poden ser semillas que podan dar novas margaritas, que é exactamente o mismo que quere un tomate. Un tomate quere sobrevivir ano tras ano, o sea, ter descendencia. E os tomates, ao igual que todos os frutos que existen no mundo, só botan os seus frutos para poder procrear, para poder seguir tendo fruto para o ano. Vale. E iso consígueno a través das súas flores. Para iso fan flores, para poder polinizar as sementes. O fruto, o único que fai é albergar as sementes e alimentalas, e cando as sementes están maduras, o fruto cae do árbol ou cae da planta ao chan, porque é no chan onde vai a germinar para o ano. Ese é o proceso natural das frutas, non é para que nós as disfrutemos, pasa que nós usámolas para a nosa ventaja, pero realmente, bueno, pois eso, que me lío. Todo isto que ten aquí a margarita, que é moi fácil de que un polinizador se pouse aí e polinice esas mini floriñas que hai aí, que vai a formar sementes despois, no tomate non pasa así. O tomate, o sea, hai flores que só son femias e hai flores que só son machos. Nese caso necesitamos de abellas, abejorros, insectos de todo tipo, formigas incluso, o vento, a acción do vento, para que leven o polen da flor macho á flor femia, para que se polinicen, porque senón non teríamos frutos. E hai flores, que existen flores, que xa teñen os dous sexos na mesma flor. Son macho e son femia ao mesmo tempo. O sea, non lle fai falta autofecúndanse elas mesmas. Pero no caso, isto sería, por exemplo, imaginádemos así, aquí habería, pois, as futuras semillas, están a parte macho, e, bueno, despois isto sería a flor, non? Serían os pétalos da flor que estarían, pois, jardando. Isto sería a parte de dentro, non? Esta sería a parte femia, e esta sería como a parte masculina, que é a que vai a botar o polen, a ver se o vedes ben, vai a botar o polen, cando estea maduro, vai no botar aquí en dentro e vai a poder polinizar as semillas que hai aquí en dentro. E cando as semillas están polinizadas é cando o fruto empeza a engordar. A flor despréndese de todo, quédase solo con isto, e a partir disto é como se forma o fruto. A vida é así. Pero no caso das flores dos tomates, isto non pasa igual. A flor do tomate, digamos que esta parte é igual e ten aquí as posibles futuras semillas de tomate. Pero no caso da parte macho, o sea, da parte masculina, é moito máis corta, que ten así, é moito máis corta que o túnel polo que tería que ir o polen. Entonces, é moi difícil que unha planta de tomate se polinice ela sola. Necesita vibración. Bueno, todo isto sería a parte interna e despois estaría a flor do tomate. Estou exagerando de grande. Esta flor aquí está prácticamente pechadiña cando é nova. E despois o que necesita é que algo ou alguén vibre esa flor. Por eso, nos tomates é super importante que teñamos insectos de todo tipo, pero sobre todo abellas e abejorros. Por qué? Porque os abejorros vanse a pousar aquí e os abejorros son os millores insectos para facer isto. Un insecto, cando se vai a pousar, vibra moito, porque é moi pesado. Por iso os abejorros son os millores insectos
para polinizar este tipo de flores que son as dos tomates. Entón, cando vibran tanto, o polen vai por, o sea, sale daqui e vai por toda a flor e métese por onde se ten que meter para polinizar todas estas semillas, porque senón formanse tomates cativos, malos. Entonces, dito isto, nos invernaderos, por exemplo, agora está como, bueno, xa hai anos, pero está como empezando a ser algo moi de moda que en invernaderos, como non hai tantos insectos como ao aire libre, o que fan é meter insectos dentro. Compran a adrede unhas caixiñas que saben, é como se fora unha almena, unha pequena colmena de abejorros, que son os especialistas en facer vibrar as flores co seu vuelo. Non o fano sin querer, porque é a súa forma de volar. O sea, elas para pousarse van vibran moito. De feito, existen vibradores especiales para polinizar as flores á man, que son como se fora un pequeno, así como un cepillo de dentes eléctrico, algo así, que o que lle fai a vibración á planta xusto onde están as flores, se non tes insectos. Entón, no invernadero está, pois, eso, cada vez lévase máis o de poñer os abejorros saen dentro a vivir, poñéndolle comida e todo para que os abejorros vivan no invernadero e lle axuden a polinizar as flores dos tomates. Pero que pasa no exterior? No exterior non é tan fácil poñer un cacharro destes como se fora unha almena, unha colmena de abejorros, porque marchan. Entonces, no exterior, o que temos é que facerlle a vida moi atractiva, pero moi atractiva a todos os insectos. Entón, non nos podemos olvidar nunca de plantar flores de moitos colores, de todos os tipos, flores máis olorosas e menos olorosas, flores, moitísimas flores. E tamén plantas olorosas. Dame igual, o sea, hai algunhas que son millor para uns insectos e máis para outros, pois un día farei un vídeo porque eu teño interés pendientes de facer, pero vos, se non sabedes cales, todas, o romeo, o tomillo, a lavanda, a caléndula, o prixel, o cilantro, o romeo, todas. E un día falareivos de cales ao millor son millores para unha cousa e para outras, non? Tendes que olvidarvos dos insecticidas normales, porque os insecticidas non son selectivos, e cando temos un problema na horta de outra cousa, se botamos insecticidas e estamos en temporada de polinización, que necesitamos a todos os insectos posibles que nos veñan polinizar as nosas frutas e verduras, pero estamos utilizando insecticidas porque vimos que hai unha mosca que non conoces ou o que sea, estás matando todo, en general. Non estás librándote solo da plaga, estás te librando dos polinizadores que viñan facer o seu traballo. E moitas veces as flores dos tomates secan por culpa de que non hai polinización. A ver, outras veces é porque ao mellor hubo moita humedade, e esa humedade mollou o polen da flor e non pudo ser polinizada, que iso tamén pode ser, o sea, o polen necesita estar seco para ser efectivo, que tamén pode ser outra causa. Outra causa é, por exemplo, botarlle, imagínate, cobre, cando están as folliñas florestal, e sin querer botámoslle dentro da flor. Temos que evitar a toda costa botarlle ningún líquido, ainda que sea agua, nas flores, porque se lle mollamos o polen é totalmente inservible. Entón, bueno, son tantas as causas polas que che poden secar unhas flores de tomate, sabes, que, bueno, había que estudialo máis a fondo. Vamos a mirar outra pregunta por aquí. Si somos asesinas de frambuesas. Los pimientos este año no crecen. Olivia, te juro que me pasa igual. Los pimientos que planté este año están así. Y los que dejé del año pasado están así. Xa vos los enseñarei. Raquel Prol acaba de descubrir o meu canal
te seguía por Facebook e agora tamén por aquí. Moi benvida, Raquel, e moitas gracias por suscribirte, porque supoño que te suscribirías, non? Sabedes que é moi importante que vos suscribades ao canal de YouTube? Porque eu xa sei que podedes ver igualmente os meus vídeos. Eu sei, non? Porque eu teño aberto e non está privado, eu quero que os vexa todo o mundo, pero o de suscribirse ou seguirme en YouTube ou seguir a esta persona, se che gusta o seu traballo, se vos gusta o meu traballo, é moi importante porque a vos non vos vai a costar nada, a vos non vos vai a valer, o sea, en cuestión de económico, nadie nunca vos vai a cobrar nada por suscribirvos a un canal ou por seguirme en Facebook ou en Instagram. Pero, sin embargo, mirade, cando vos mirades un vídeo meu en YouTube, máis ou menos na mitad do vídeo cortanvos o vídeo para metervos unha propaganda. E eu xa sei que molesta as propagandas, pero é que é a maneira de sobrevivir un canal. Pasa o mismo en Telecinco, en Antena 3, nas cadenas todas de televisión. As propagandas que meten no medio de unha película que eu xa sei que molesta moito, pero hai nos que ver, porque son os que nos pagan. É a maneira de manter un canal. E canta máis xente estea suscrita no canal, máis, digamos, máis millor me van a pagar os anunciantes. Por exemplo, pois, anúnciase, non sei, un que vende un refresco, non vamos a dicir un refresco, pero anúnciase nos meus vídeos, non é o mismo que teña 10.000 seguidores que teña 80.000, porque pagan diferente. Entón, esa é a grandísima diferencia, que a vos non vos costa nada suscribirvos aos canales e pos que somos creadores de contenido é a nosa salvación, que vos suscribades. Así que, eso, espero que esteas suscrita, Raquel? Este año no planté pimientos porque me salieron tomates y calabazas silvestres y me ocuparon toda la huerta. Joder, Leticia, que bien, ¿no? O sea, silvestres no, seguro que fostes ti que deixastes do ano pasado ou así, e xa che naceron. Ai, pois iso é genial, a coidalos, porque os que nacen solos na horta son máis fuertes que os que compras de outros lados, seguro. Aprendo moitísimo contigo. Saludos desde Pontevedra. Susana, un bico, ademais. Saludos e un bico. Susana, que eres de Pontevedra, vouche adiantar que posiblemente estea en Pontevedra dando unha charla para o mes. Así que estate atenta porque sonache Pontesán. Pois se che sona Pontesán, igual andamos por aí. Por que están bonitos por fora e podridos por dentro os tomates? Marita, se está bonitísimo por fora e podre por dentro, estou segura de que ten que ter un bicho que o está comendo e que, claro, ao comelo vai podrindo, porque non se me ocurre que estea fermoso por fora se a planta estaba sana, Se me dis que a planta tiña mildio, idio, botritis ou alternaria ou calquera tipo de hongo nas follas, pode ser que lle pasase ao tomate ao fruto, pode ser non. Cando unha planta está enferma de hongos, está a planta completamente enferma de hongos. Entón, sí, pero se me dis que a planta estaba sana e que o tomate está bonito por fora e podre por dentro, non me cuadra. Entón, penso que ten que ter un bicho e posiblemente esa a tuta, o sea, a tuta absoluta, que é un tipo de gusano que se meten dentro do tomate cando ainda o tomate está verde, porque de maduro non lle gusta, metesen dentro do tomate e se está justo, quedasen dentro dese tomate e acaba o pudrindo por dentro. E ti só ves un burato, porque onde fai el o burato cauteriza ca súa saliva, cauteriza ben, como que cicatriza, digamos. Fai o burato, pero non lle fai daño. E entra para dentro e vai comendo todo o tomate. Cando vas a coller está podre. Pero casi me declino máis a que sesa que tes un gusano dentro e igual non tes o gusano porque comeu ese tomate e saleu para fora.
para ir ao outro tomate, porque o tomate maduro xa non lle gusta tanto, gustalle máis cando están verdes, cando están crecendo. Entón, igual, entrou, comeu nese tomate, saleu para fora, pero posiblemente sexa un gusano, non que o tomate pudra solo por dentro, estando sano por fora. Non coincide. A ver. A ver. Vamos a quitar a este lesmoco, dai que estaba aí botando os mocos por fora. Llevo... A ver... Aí está. Llevo pouco tempo viviendo en Orense e tengo unha pequena horta, pero moito que aprender. Soy moi nova en isto da agricultura. Perdón, tamén intento aprender a falar gallego. Ah, Raquel, que guai! O sea, eu xa me acabo de enamorar de Raquel, porque ven para Orense, non sei de onde era antes, non sei onde vivía antes, pero está intentando levar unha horta avante, con todo o que iso implica, é moi nova en isto da agricultura e intenta falar gallego. O sea, estálo facendo genial, Raquel, pero genial. O sea, eu si teño en estima que pa min que teñen un mérito tremendo son as persoas neofalantes que, como Raquel, intentan falar o gallego sin lle importar que estean ben ou mal. Raquel, o único gallego mal falado ou mal escrito é o que non se fala, é o que non se escribe. Ese é o malo. Os outros están todos genial, así que o estás facendo genial. En canto ao de que isto ten moito que aprender en isto da agricultura, vouche contar un secreto, Raquel. Por moito que sepas, porque eu, a mellor, aos vosos ollos, pensades que sei moito, pero... E isto dígovolo sinceramente, canto máis sei, porque eu xa teño unha naturaleza moi curiosa, aínda que pense que sei moito de unha cousa, sempre intento investigar e mirar máis a fondo, o sea, mirar máis o porqué suceden as cousas, para tratar de entendelas, non só de quedarme co título de arriba e con eso xa me dou por satisfeita. Eu intento sempre buscar máis información, non? Entender as cousas pareceme, lévame moito máis tempo, pero resultame moito máis fácil despois de entender a miña horta. Entón necesito saber máis e máis e máis. Entón, ao querer saber máis, é cando me dou conta, e aquí que lle vou a dicir a Raquel o secreto, que me dou conta, Raquel, que canto máis aprendo, máis me dou conta de que non sei nada. Estou sempre na parte de arriba, sempre hai, o sea, subtítulos para baixo, sempre hai cousas que aprender de algo que pensabas que dominabas. Calquera cousa, calquera arte, calquera traballo que pensas que dominas á perfección, é porque non te puxeste realmente a mirar en profundidade o porqué. Por que esa cousa funciona así ou por que se fai así. Porque sempre che quedan cousas por aprender. Sempre vas a ser unha aprendiz. E aquí, onde me vedes esta menda, eu tamén son unha aprendiz. Eu estou sempre a aprender. Estou sempre con libreta, estou sempre a coller notas, a apuntar. Estou a facer sempre experimentos na miña horta a ver como me sale isto. Algúnas cousas salenme ben, outras cousas non me salen ben. Pero iso non quer dicir nada. Só quer dicir que como o fixen ese ano non foi ben, pero mellor po ano vai ben. Entón eu sempre estou como investigando, probando, estudiando, aprendendo cousas novas, collendo notas. Querida Raquel, todo o mundo sempre, todos os días da súa vida está a aprender se quere aprender. Así que somos moitas as que seguimos aprendendo todos os días. Ai, madre mía, pero onde nos quedamos? Isto estaba parado, perdonade, pero tiña o sea, tiña isto...
Marita, boas tardes desde o Banqueiro, moi boa tarde, Marita, que tal están a Banqueiro por aí? Os fostes á playa, me imagino. Gracias, Nusca, como sempre unha explicación estupenda. Eu non sei o que se refiere, pero bueno, alégrome tanto de poder axudarvos cas miñas explicación. Hola, hoy empezou a las 7. Mira, Mar, querida Mar, bienvenida. Foi un error meu, foi un fallo tremendo, porque estuve traballando, estuve liada, despois fun á playa, cheguín correndo, aínda para vir á casa a traballar e apurando para vir a estar con vos no directo e non me dixas o porqué, pois porque tiña mil cousas na cabeza e eu tiña metido na cabeza que tiña que empezar ás 7. Entón eu abrín o aquel e aquí apareceron 70 personas de la nada, porque dis que lles aviso o teléfono. E a xente que estaba, claro, foron eles os que me dixeron, moi cedo empeza as hoxe, ai, coño, e logo empezo cedo, hasta que me dixeron que, claro, eu, mica. Entón, claro, preguntinlle á xente se querían quedarse ou se nos íbamos e viñamos despois ás 8. A verdad que estaba dividido casi ao 50%, pero, bueno, decidimos quedar e así, pois, ala. Buenas tardes, cheguei tarde, Juanillo, fun eu a que cheguín máis cedo. É bo pos girasoles, é bon pos girasoles, teño moitos na horta. Que me pregunta se é bo? Empezamos, ai, Alicia Fariña. Perdón. A ver, hola, Nusca, soy Mercedes, os pimentos morróns son dunha cuarta de altura e teñen pementos, pero algún por arriba é como se o queimara, de que pode ser? Un abrazo. Mercedes, mira, o pimento e o tomate e a berenjena son 3 tipos de plantas que se chaman da familia das solanáceas. E solanáceas significa que necesitan sol directo ao menos 7 ou 8 horas diarias de sol directo. Entón, esa creencia de que cando se queiman os pimentos, como me estás dicindo, non? Que se che queimaron, hai unha creencia que hai xente que pensa que queimounos o sol, que lle poñen unha lona por riba, e non é así. Hai que ir máis á raíz do problema. O sea, é verdad que son queimaduras do sol, pero a planta, se é unha solanácea, está disposta genéticamente a recibir o calor e o sol directo durante 8 horas diarias, porque é unha solanácea. A esa familia a que pertenece, a familia das plantas do sol, solanáceas. Entonces, se os seus frutos se queiman e aparecen queimaduras do sol, non é culpa da planta, é culpa do substrato no que está plantada. Normalmente, e digo normalmente porque pode ser por calquera outra carencia, pode ser por falta de magnesio, de ferro ou de manganeso, pero normalmente esas 3 plantas se teñen carencia de calcio, porque o calcio para as plantas é como se fora unha crema solar para nós, é como un fotoprotector, e vai a axudar a que o sol non as queime, pero o calcio ten que ser incluído na terra antes incluso de plantar as plantas, o sea, en xaneiro, febreiro, marzo, xa antes de plantar as plantas. Si é casero, si é un tipo de calcio que ti lle vas a aportar, que o comprastes e que xa está disponible para a planta de inmediato, o sea, un fertilizante artificial, ti podes botar aínda agora. É máis, aconselloche que o vayas a comprar, que non, agora non che vale de nada xa botarlle nin cascas de ovo, nin ceniza, porque xa non lle chega a tempo, porque agora xa os pimentos realmente que lle quedan 3 meses de vida. Estamos vamos a empezar julio, agosto, setembro, outubro, todo máis, listo, non lle chega a tempo. Entonces, normalmente esas queimaduras provocadas polo sol en solanáceas, que son plantas que están predispostas genéticamente a soportar ese calor e ese sol directo, son producidas por falta de calcio. Entón, pois, eso, calcio, nunca regalas por arriba alegremente, senón humedecerlle a terra sempre. As solanáceas necesitan ter humedade constante na terra. Cada canto tempo hai que regar? O tempo que lle leva a túa terra a secar. Se a túa terra é demasiado esponjosa, drena demasiado e ás 2 horas secou, cada 2 horas tes que regar.
Si a túa terra está tan ben fertilizada e aguanta tan ben da humedad, porque ten tantos microorganismos que aguantan ben da humedad, que fai como unha esponja, e ti regas os, e hasta dentro de 3 días aguantase che húmedo, tens que regar cada 3 días. Vai a depender da calidade do teu chan, e cada canto tempo tens que regar, pero ti tens que manter húmeda a terra das solanáceas, e aplícalle calcio ahora mismo aos pimentos porque vanse xa estar queimando todo o tempo. Vivir na aldea, non sei que preguntas, é bo poñer, por con unha, que non sei como se chama, significa poñer girasoles, teño moitos na horta, é boísimo, o sea, poñer girasoles é buenísimo. Mirade, hai moitos, pero moitos, xa pasou unha hora, hai moitos insectos, moitísimos insectos polinizadores que cando son adultos do que se alimentan é de polen. E os girasoles, antes de ter a pipa, cando é a flor pechada e que vedes como o girasol, non sei, como se pinta no quadro de Van Gogh, bota moitísimo polen. É unha planta que é un esplendoroso de polen que botan. Entonces, é un atrayente para polinizadores dos fantásticos. Ademais, os girasoles suelen crecer moitísimo, sobre todo cando non plantamos masíficamente, non? Cando non plantamos 80.000 girasoles, sino que plantamos unha fila deles, ou plantamos 3 ou 4 ou así, que teñen espacio, suelen crecer máis de 2 metros de altura, con unhas flores pois interesantes. E botan moitísimo polen, pero moitísimo. Iso é buísimo para atraer, pois, crisopas, escarabajo soldado rojo, por exemplo, mariquitas, mariposas, sífidos, todo ese tipo de bichos. E, ademais, vouche contar que os girasoles, moita xente pensa que... moita xente pensa que xa me din conta, Mar, a ver... A ver, vamos allá. Ala, fuera, a tomar la siesta. Perdonadísima, gracias, Alicia Fariña. Sempre é un placer estar contigo en esta hermosa comunidade. Nada, pois foi así un error, non sei de que está. Os girasoles. Moita xente pensa que os girasoles que se plantan... Mar, sigo que a túa tase, que me encanta. A xente pensa que os girasoles que se plantan só na primavera, e non é así. O girasol, pois, plántase, medra, bota ese girasol, podedes despois quitarlo e deixar a planta porque sigue botando como xenos de girasoles máis pequenos, pero podedes plantar girasoles casi todo o ano, a non ser en Ourense, que vai a facer hielo no inverno e non o soportarían. Pero en vez de plantar todos os girasoles en febreiro, en marzo ou en abril, plantade uns pouquiños en abril, uns pouquiños en maio, uns pouquiños en junio, uns pouquiños en julio, e así vades a ter girasoles de todos os tamaños na horta e non ides a deixar de ter flores de girasol durante toda a temporada de primavera, otoño... Bueno, non, primavera, verano e otoño. Estaba dicindo eu, saltime unha estación así, porque sí. Pero eso, que os girasoles podedelos ter todo o ano. A ver, que tal? Te dá... A ver, pero moitas lesmas saliron hoxe. Ola, eu creo que vin nun vídeo un girasol azul na túa horta, pode ser? Non pode ser, María, mira, de feito caín na trampa de incrédula, que me creín, o sea, trajino inteiro, digo eu, Dios mío, girasoles azules que vendían por Amazon,
e comprín ademais varios porque había azul turquesa, azul non sei que, non sei canto, plantinos todos eran todos amarillos, o sea, necesitan moita auga os girasoles? Non, realmente eu regos, home, porque normalmente teño ao lado dos repolos ou cando vou a Juan o millo e teño tamén os girasoles e regos, pero non é algo que necesiten así como moita agua continuamente, non é iso. A que hora empezou? María Souto, sinto moito, pero empecín ás 7, porque engañinme, así que sinto. Oliña, hoxe son fiel á cita do directo, dinos Xavier, hoxe que chega cando xa se acabou. Xavier, hoxe é culpa da profe, que a profe empezou unha hora antes de tempo. E os que estaban aquí na comunidade, que eu empecín ás 7, eu xente que ven igual ás 7, dixo eu, Dios mío, pero que mérito ten esta xente. O sea, sabendo que o directo é ás 8, eu fago o directo ás 7, a xente aparece igual, e xa nos quedamos. Agora xa casi me vou a marchar. Así, a que pode ser debido o que? A ver, Jesús, boas nusca, é a segunda vez que escapo diante das abellas na horta. Son alérgico ás picaduras. Ui, a pregunta de hoxe, os 3 aguacates que teño fructificaron con froitiños moi pequenos e caeron todos. Mira, Jesús, si caeron os froitos, é a segunda vez que escapa da horta. Si tes abellas na horta, o mellor tes por ali instalado un niño de abellas, tes que miralo, porque se eres alérgico ás picaduras, tes que andar ca inyección de adrenalina, non? Desa de clavar aquí na perna. Así que non sei, ten cuidado. Pero, bueno, que frutifique con moitos frutiños pequeniños e que caian todos, podese deber a moitas cousas. Mira, o aguacate bota como os frutos en piñocas, e o mellor pode botar en cada piñoca, non sei, se son 12, 15 flores, desas 12 ou 15, ao mellor polinízanse ben 7 ou 8, e despois só quedan ao mellor en cada piñoca 2 frutos, ou un. Iso é normal. O que non é normal é que che caian todos. E pode ser por moitas cousas, pero unha delas é que o variara moito o vento, porque date conta que os aguacates non lle gusta moito estar nun sitio onde dea moito vento. Os aguacates teñen como un estolón así de largo e botan o fruto aquí, non? Pero teñen moi largo. Entonces, así, non? Fan así como... Si fai moito vento, non é tan difícil que caian porque abanean moitísimo. Iso unha. E outra pode ser que ti penses que estaban polinizados e que o fruto ao mellor non estuvera ben polinizado e que caíra por iso. Pero tamén pode ser que ao mellor o árbol teña falta de fertilizar e de podar. Non se pode deixar ir un aguacate que medre 80 metros para arriba. É mellor telo á man máis a ras de chan. Non lle faz mal podalo porque é un árbol que se autocura super ben e soporta moi ben as talas e as podas. Así que pode ser por moitas cousas. Teño os puerros moi pequenos e planteinos hai un mes ou así. Por que iso? Pouco sol? Non creo. Fixeche a perola hoxe. Non, Helena, que me engañíme de hora, muller. Por iso estou esperando un pouquiño máis, porque, claro, a xente que iba de sabir ás 8, como tiña que ser, pero que se me foi a olla, empecín ás 7 e non me din conta. E a xente que estaba aquí, pois xa quedamos. En Córdoba, 42 grados, Isabel. Me muero. Non me extraña. Aquí eu penso que non chegamos a 20 grados, Que va. 23. Aquí estás genial. Manda truco na Habana, Xavier. Se che dixo eu, Dios mío. Bueno,
A que hora vas a estar o domingo que ven? Esa é unha boa pregunta, ou se non chegaste a tempo. Non é que chegaras ti chegastes ben, José Luís. O que pasa é que fun eu a que me adiantín, que sin me dar conta. Pero para a semana empezamos ás 8, o sea, de 8 a 9, que é o horario normal. Na máis. Pois pilleiche polos pelos, boas noites, espero collerche en vivo outro día. Bicos, Rosalía, por favor, espéroche para a semana que ven de 8 a 9, os domingos de 8 a 9, Rosalía. Así que che mando un bico, mira que rápido che chega ao outro lado do mar, Dios mío, ao outro continente. Que nos regala su tiempo, buena semana a todos. A Hugo se llevamos a dar puerta, xa que chegou a hora. Bueno, pois nada, miña querida xentiña, vámonos alá. A recoño, pero moitos destes merdas entraron agora. Agora que nos vamos, entranme todos os caracoles e as caramechas estas baboseando por aí. Bueno, pois o que íbamos, miña querida xentiña, xa que entramos tarde, ímonos cedo, pero tendes que miralo polo bo lado. Agora tamén podedes volver a mirar en diferido o directo e máis tendes unha hora máis libre. Non o fixen adrede, pero hai no que coller así con humor, como ven. Así que hasta domingo, como di Elena, hasta domingo ás 8, ás 8, que non me vou a engañar. Rosalía, coraxoncito. Veña, xentiña, coidadevos moito, portadevos ben, e sede felices. Vámonos alá.